Bueno, xa contamos en Galicia cun proxecto cunhas características moi similares que ven sendo a celulosa de Ence en Pontevedra, que ten afeccións en Pontevedra, se sabe que ten afeccións sobre a propia ría e a calidade da auga. Fai pouco a propia empresa fixo un documento no que xustifica que non se pode facer unha fábrica desas características en ningún outro lugar de Galicia, que por iso a fábrica ten que permanecer alí, onde está na ría de Pontevedra, e agora pretenden facernos creer que é necesario, ademais, por unha fábrica das mesmas características en pleno corazón de Galicia, xusto ao lado dunha zona protexida, que contaminaría as augas, que o río Ulla non ten capacidade suficiente para diluir toda esa contaminación que pretenden verter, que afectaría a toda a ría da Arousa, que afectaría a familias de gandeiros, que afectaría a miles de familias que viven do marisqueo, que viven da pesca. As razóns son numerosas. Bueno, principalmente mostrando o noso rexeitamento a todo este proxecto, pois principalmente a través de movilizacións e a través de todas as alegacións que se presentaron ao propio proxecto dende a Xunta se abre un plazo de alegacións a todos os proxectos. A cantidade masiva de alegacións que se recibiu por parte de todos os cidadáns de Palas, das comarcas do arredor e de toda Galicia en xeral foi abrumadora. A resposta social está sendo abrumadora. Simplemente intentamos que non consigan os fondos europeos aos que eles, públicos, aos que eles pretenden acceder, ¿no? Pretenden pagar esta fábrica contaminante con fondos públicos, con fondos que son de todos e de todas. A próxima acción que faremos en contra de Altri será este día próximo 30 de xuño, aquí en Compostela, e a acción consistirá en rodear a Xunta, o edificio da Xunta, para mostrar o noso rechazo. Por iso, calquera persona que queira, que este de acordo con nós, que queira e que poida asistir, pois está benvida a participar con nós nesa acción.